Bo día a todos e benvidos a outro webinar do programa Gastronomía no Camiño, impulsado por Turismo de Galicia. O programa Gastronomía do Camiño nace co obxectivo principal de ofrecerlle ás empresas de restauración de Galicia ferramentas e conceptos que lle permitan mellorar as súas praxes cara a unha transformación sustentable dos seus establecementos e como adaptar esas novas demandas ao noso negocio, entre outras cousas. E como adaptar esas novas demandas ao noso negocio, entre outras cousas. Hoxe continuamos a serie de 9 webinars que iniciamos o pasado 20 de abril, webinars que seguiremos lanzando durante os meses de maio e xuño. Nas vindeiras semanas e paulatinamente iremos colgando as convocatorias con toda a información de novos webinars e outras accións formativas previstas para antes do verán. Todas poderás visualizar, como sempre, na web de Turismo de Galicia, na área de formación ao sector. Para a impartición deste webinar, hoxe contamos con Rocío García, de Slow Food Compostela. Rocío é licenciada en Ciencias Físicas, formada en Sustentabilidade na Oficina de Desenvolvemento Sostible da USC. Traballou ao longo da súa carreira profesional en diversos proxectos relacionados co eido medioambiental. Rocío é secretaria da Asociación Slow Food, desde onde traballa en proxectos de desenvolvemento no sector primario e Canal Oreca. Durante estes últimos anos participou tamén como consultora no programa de agricultura familiar da FAO e como observadora para a ONU na COP25. Como sempre, vos recordamos aos que participáis no webinar que utilizaremos o chat como método de comunicación coa relatora. Ted en conta que será o chat e non a sección de preguntas e respuestas. Entonces, si queredes, podedes desconectar a parte de preguntas e respuestas, porque será o chat e mirade de que tedes seleccionado destinatario todos para que as mensaxes se podan visualizar por todos os participantes. Tamén, unha vez finalizado o webinar, nos vindeiros días, vos daremos acceso á plataforma de teleformación de Turismo de Galicia, onde ubicaremos o material do webinar e un test de autoavaliación necesario para obter o certificado correspondente. Tamén, recordarvos que esta sesión está a ser gravada, así que tamén subiremos nos vindeiros días este webinar e todos os que celebremos na canle de YouTube CSHG Teleformación. En caso de dúbidas ou problemas de acceso, quedamos a vosa disposición na área de formación continua do Centro Superior de Hostelería no correo formación.turismo@xunta.gal. Sin máis, cedolle a palabra a Rocío. Moitas gracias. Rocío, bos días. Bos días. Vou sacar un momentiño a presentación para saudarvos a todos. Hola, bos días. Como se me presentaron por parte de Marcos, por parte do Centro Superior, vou ser a persona que vou facilitar esta sesión, esta segunda sesión que comenzamos o martes, que a primeira que falamos un xeito moi xeral de como podíamos impactarnos, como podemos axudarnos desde os nosos establecementos de restauración ou de turismo, do que sexa, a cada esos obxectivos de desenvolvemento sostible. A primeira sesión foi moi xeral, abarcamos moitísimos campos, foron pinceladas e penso que imos aplicar a mesma dinámica nesta segunda sesión, onde os vou facer unha parte máis teórica ao principio, voume enrollar un pouquiño máis cada outra vez, donde me podedes facer preguntas sin problema. De feito, agradézolas porque así sei por onde me teño que guiar, cales son as vosas dúbidas en concretas, e donde xa vos vou deixar precisamente nesta presentación que despois se vos poderá pasar os hipervínculos das páxinas a que me estou referindo, vale? Non vos preocupedes porque xa no momento vamos a entrar nesas páxinas para ver cal é o manexo e que información podemos obter delas. A partir de isto, cando rematemos con toda a parte teórica, teremos como da outra vez unha sesión de preguntas onde me podedes preguntar de xeito concreto algo, pois o mellor que non comentei, algo que queredes que indague máis, que explique máis cousas ou o que vos precisades, de verdade. O que queremos aquí é que vos levedes as mínimas dudas para as vosas casas e que podades obter a maior información que se xa de proveito para vos. Así que, sin máis, se vos parece, vou compartir a presentación e imos comenzar. Agora penso que estades a ver a presentación, verdade?
Vale, pois comezamos, como decíamos, con esta segunda webinar donde hoxe imos a falar especificamente da sustentabilidade do sector primario, é dicir, na outra falamos da sustentabilidade á hora de estar a traballar nun sector da restauración, pero hoxe vou falar especificamente de que partes se asocian a esa produción primaria dese alimento que nos despois, co que nos despois imos a traballar. Se me deixa, que como de outra vez, non sei que fago mal. A ver. Vou compartir outra vez, sinto que non sexa máis dinámico, a ver se así me deixa falar a presentación. Ahora, vale, o primeiro que quero comenzar a falar son cando comezamos a ter un punto en concreto de cambios nas políticas de produción primaria. Cando falo de políticas non me refiro neste momento a unhas políticas normativas, como despois vamos a falar ao longo da presentación, senón un cambio de filosofía na presentación. Para min é moi importante contextualizar cando comenzamos a cambiar estes tipos de produción primaria. E un punto moi concreto que foi moi significativo foi a posguerra da Segunda Guerra Mundial. A Segunda Guerra Mundial, dende un punto de vista histórico, foi un punto moi concreto onde a mortalidade da población, sobre todo europea, foi tremenda e onde morreu precisamente moitísima xente xoven, moitísimos homes xoves que foron os que participaron neste conflicto e que eran precisamente os que levaban as granxas, é dicir, era a sección da poboación que estaba a traballar na rural. Despois desta Segunda Guerra Mundial, a parte das baixas, e que neste tempo realmente non se, esas granxas moitas veces foron deixadas ou leváronse por parte do resto da familia, cando volve esa xente, como despois de moitas guerras temos un pico de natalidade e temos moitísima necesidade de producir alimento todo a vez. Ata entón, a filosofía era producir un alimento de calidade. Cando tiñamos un animal na casa, o que queríamos é respetar os templos de cría, o que queríamos é que crecera dun xeito lento, que tivera unha boa calidade, pero nese momento tiñamos que abastecer a población de alimentos. Polo tanto, é un punto de inflexión onde as políticas de produción cambian a políticas máis intensivas. É dicir, o que queremos é producir moito alimento en moi pouco tempo, porque temos esas carencias. A partir dese momento, que como dicía foi despois da Segunda Guerra Mundial, pois anos 40, 50, a industria, o que antes era unha produción moi rural totalmente, pasa a formar parte realmente, xurde esa industria alimentaria como tal, como coñecemos, onde xa se empeza a investir, incluso por parte da investigación, para mellorar e para facer máis intensiva esta produción. E xurden os primeiros híbridos comerciais, que é algo que vos quero deixar moi claro, a diferencia entre os híbridos comerciais e os transxénicos, que veremos despois. A partir dos anos 60, como decía, os anos 70, xurden desde as centros de investigación estes primeiros híbridos que están destinados a mellorar esa produción. É dicir, ata entonces os agricultores o que facían, e foi algo que se fixo desde o principio da historia da agricultura, era seleccionar as sementes que se adaptaban mellor ao clima, que daban un froito máis grande, que daban un froito máis sabroso, que era máis nutritivo, pero nese momento a partir dos 70 o que se pensa é na produción, é na escala. Hai un proceso de escalado de produción alimentaria. Poñovos este exemplo de millo, porque para min é moi representativo, os millos, os que coñecedes o millo máis salvaxe, por chamarlle de algún xeito, sabedes que moitas veces os grans pois, son cada un máis cativiño ca outro, non están totalmente alineados. En este caso, o que empezamos a ver é que eses froitos desas sementes híbridas comerciais teñen unha estandarización. E o primeiro que vemos son exactamente todas iguais. O que se fai é cruzar dentro dunha variedade, moitas veces incluso irmáos, é dicir, grans da mesma mazorca, para potenciar unha cualidade concreta. Por exemplo, potenciar o millo que crece antes, que bota máis mazorca. O contrario, se queremos un millo ferraxeiro, o que queremos é que teña moi pouco gran e que teña moita folla, porque é o que aproveitamos. Pero imos exagerando esta condición que a min polo que sexa me interesa. E ademais, como dicía, temos esta estandarización. Sabemos que todas as froitas que salen destas variedades son exactamente iguais.
A partir dos 80 o que xurden son os transxénicos, que non son para nada como os híbridos comerciais. Os transxénicos o que son modificacións xenéticas na produción na que inoculo parte do ADN de outra especie dentro dunha especie vegetal. Por exemplo, unhas das modificacións transxénicas máis importantes son a inoculación de parte dun virus, do ADN dun virus, non o virus en sí, do ADN, parte dentro dese ADN vegetal. Que quero conseguir con isto? Quero conseguir que os insectos, cando se acercan ao meu froito para comelos, como recoñece que hai algo que lle sona a parte dun virus, non o van a atacar. Polo tanto, é unha praga que vai estar controlada dun xeito no que non teño que aplicar un insumo. Eso, por exemplo, é unha modificación xenética transxénica, que, como podedes ver, non ten nada que ver a que eu traballe mezclando variedades que son irmáns ou que teñen unha cualidade concreta que quero potenciar, vale? Non teñen nada que ver. Neste caso, un dos primeiros transxénicos que se consiguen, bueno, os transxénicos como tal comenzas a traballar a finales do século XIX incluso, pero os primeiros que se legalizan para que se comercialicen é precisamente esta variedade de tomate. Que se consigue con esta modificación en concreto? O que se consigue é modificar esa parte do ADN que fai que o tomate, por exemplo, este silvestre, que en unhas 2 semanas ou así xa apodrecería, o que conseguimos é modificar esa parte desa xenética para que apodreza moito máis tarde. Mais aló de que pensedes que isto é algo bo ou malo, o que se consigue nese momento é unha variedade de tomate que me permite que estea nunha cámara madurando 2-3 meses, por exemplo. E chegue ben. Que consigo con isto? Deslocalizar a produción. Ata entón, nos a produción vexetal que tiñamos nun continente non chegaba a outra. Era prácticamente imposible que eu levase nunha cámara frigorífica un tomate de Latinoamérica, por exemplo, Estados Unidos, que chegara a Europa ou o contrario. Pero nese momento, con esta modificación, sí que consigo. E empezan unha das grandes deslocalizacións de producións que temos a nivel global. Comezamos a poder transportar alimentos frescos que de outro xeito non chegarían a unha parte moito máis larga. Hai que dicir que este tomate a día de hoxe xa non se comercializa apenas, inda que no seu momento estivo aprobado por unha serie de protocolos médicos que aseguraban que non era, e aseguran, non son un problema, quero dicir, porque comamos un alimento que sexa transxénico como tal, non imos ter cáncer, ni moito menos, isto está demostrado, se un produto se pon a disposición no mercado e que pasan os requilamentos. O problema que podemos ter son con determinadas modificacións que o que permiten é eh, botar insumos químicos en altas dosis. Por exemplo, unha das modificacións que temos no millo é para que precisamente soporten todos os plaguicidas e pesticidas que matan o resto de produción vexetal. E o problema que podemos ter con este tipo de producións transxénicas son precisamente eses pesticidas, non o millo en sí. Non sei se vos queda claro, pero isto sei que é un punto moi complicado, que é un punto moi conflitivo, incluso por parte da FAO non hai un consenso absoluto de si transxénicos sí, transxénicos non. Eu sempre digo que, para min, a enxeñería xenética transxénica é unha ferramenta que pode ter unha boa aplicación ou unha mala. Eu non estou a favor dos transxénicos, pero por outra cousa que vou explicar despois, pero quero que vos quede esta diferencia ben clara, que unha cousa son os híbridos comerciais e outra cousa son os transxénicos. Como vos dicía, isto foi nos anos 80, a partir dos anos 80, aínda que este tomate a día de hoxe non se comercializa, porque un dos primeiros problemas que tivo foi que apenas tiña sabor, algo que notamos moito cando traballamos con variedades tradicionais ou con variedades modificadas, que moitas veces xa non teñen ese mesmo cheiro, xa non teñen ese sabor, e o consumidor acabou rexeitando este tomate polo que dicimos, porque non lle tiña ese gusto. Polo tanto, dende entonces foron aprobadas máis alimentos transxénicos. Despois tamén vos explicarei como dentro da Unión Europea apenas estamos a consumir o que máis se consume é para piensos de animais. Seguimos avanzando na parte histórica desta contextualización e o que quero é falar de a partir dos anos 90, como xurde a enfermidade do mal das vacas tolas, que se chama, foi unha enfermidade que se transmite entre estes animais a través dun prión. Un prión é unha especie de vector conductor da enfermedade,
Entonces, o que pasa daquele entonces é que non hai unha legislación que regule exactamente ben como se sacrifican os animais. Ata entonces, moitas veces os animais non tiñan ni tanto control no matadoiro ou directamente se sacrificaban nas granxas. O problema foi que estas vacas que estaban xa danadas co mal das vacas tolas, encefalopatía espongiforme bovina, o que pasa foi que foron sacrificadas e foron procesadas para producir fariñas animais. De tal maneira que outras reses foron alimentadas con estas vacas sacrificadas e feitas fariña. E estas segundas vacas non enfermaban, pero eran portadoras de esta enfermidade. Que pasou? Que cando chegamos aos canales de comercialización onde os humanos consumen estas segundas reses, que son portadoras, enferman deste mal. Polo tanto, a partir dos anos 2000, hai unha legislación europea que obriga a que todo o gando que se sacrifique dentro da Unión Europea teña que pasar por controis moitos máis estritos e teña que ser sacrificado nun matadoiro. En España, cando se recolle esta lei europea, por se non o sabedes, o xeito normal legislativo é que xurdan do máis arriba a máis abaixo, e que arriba sexan máis laxas as leis e abaixo sexan máis duras. É dicir, a Unión Europea promulga un reglamento, os países membros o adaptan á súa propia Constitución e despois, por exemplo, no noso caso, as comunidades autónomas poden adaptar esa norma. Os países poden facer a norma europea máis restrictiva e as comunidades autónomas poden pedir aínda máis requisitos co goberno central. O que non poden nunca serían poder levar a contraria, é dicir, se non me deixa facer algo a Unión Europea, eu non podo dar permiso. Polo tanto, neste caso, a Unión Europea promulga que todas as reses se teñen que sacrificar no matadoiro. En España se recolle dentro do que se chama esta lei de benestar animal, e na comunidade autónoma galega, por exemplo, aí aínda poderían pedir máis requisitos. Que supón isto? Supón que moitísimas pequenas granxas que traballaban en extensivo, que traballaban con variedades tradicionales, non poden asumir o coste de desprazar estes animales desde as súas granxas ata os matadoiros. Porque o problema é que ás veces o custe que ten este desplazamento é a veces máis alto que o custe que tivo de cebo este animal durante toda a súa vida. Este é un problema moi grave, que levou, como vos dicía, a pechar moitísimas pequenas granxas. Pero non pasou só en Galicia, en poblacións, por exemplo, como de Irlanda, que tamén é moi semellante a nós, moi pequena, con moita dispersión, partes de Francia, que pasaba exactamente o mismo, que había moitas pequenas granxas de cría, tamén sufriron este peche constante. O que se promocionou, ao final, desgraciadamente, o que acabou convertíndose en modelo, foron en granxas intensivas máis grandes que incluso poderían ter elas mesmas un matadoiro actualizado que lles permitía traballar deste xeito. Seguimos coa contextualización histórica e chegamos ao Real Decreto de 2008. Outra vez é un Real Decreto que ven dunha legislación europea de 2002, na que se reglamenta que todas as sementes cas que nos traballemos teñen que estar dadas de alta nun rexistro. Este caso sería o Rexistro Nacional de Sementes e Produtores de Planta de Viveiros. É dicir, para que eu poida vender esa semente ou poida vender os froitos desa semente, teñen que estar dados de alta neste rexistro. A idea, a priori, pode parecer moi bonita, pero trouxo moitas complicacións. Para que eu poida rexistrar esta semente, teño que dar unha información técnica da mesma, na que se recolle, por exemplo, cantos días exactos tardan en xerminar, que altura de media ten a planta, cando comeza a dar flor, cal é o tipo de produto do froito que dá esa flor, unha serie de parámetros que teñen que ser medidos nunha institución, nun laboratorio, que moitas veces os custes, se se fai de maneira privada e externa, poden chegar aos 2000 e pico euros. A maiores de que é un proceso moi largo, porque hai que reproducir o ciclo entero da semente no centro onde se está a estudiar e facer esta analítica, e logo, cando se rexistra no rexistro, teñen que volver a reproducila para comprobar que efectivamente esta semente cumpre as características que dá polo primeiro aval. Polo tanto, é un proceso que dura prácticamente 2 anos. Cal é o problema? Que isto está pensado, isto está moi ben para a industria de sementes, é dicir, unha industria que xa ten un laboratorio que ten medios propios para facer este análisis, pode che asegurar e debe asegurarche cando che vende esta semente que efectivamente as propiedades que vai ter esta planta son estrictamente estas. Pero o problema está nas variedades tradicionais.
É dicir, os híbridos comerciais que están estandarizados, que están feitos de algún xeito como se fora de deseño, van cumprir este tipo de normativas tranquilamente, porque ademais vai ser totalmente estandarizado. Pero as sementes tradicionais non van dar cumplido este tipo de procesos, porque estas sementes son moi volátiles, é dicir, inda que eu plante unha semente do mesmo froito, todas as sementes que poda ter do mesmo froito, o mellor unha plantiña vai ser máis grande, outra vai máis cativa, un ten unhas flores dun color, outros de outras. Entonces, esta xa é unha primeira criba. De feito, fixos unha gran presión por parte dos produtores de sementes tradicionais para que se incluíra unha normativa que fixera máis laxa o rexistro destas sementes tradicionais, co fin de conservalas. E o segundo problema é que estas sementes non teñen unha industria detrás que faga esta analítica, tería que ser dun xeito privado. Polo tanto, complica moitísimo. Cal foi o resultado? Que no 2008 traballar con sementes tradicionais é moi difícil. E o problema foi que foron esmorrecendo, que se foron deixando de lado todo este tipo de cultivos con estas variedades en favor dos híbridos comerciais. Repito, non dos transxénicos, dos híbridos comerciais, que son dous cosas moi distintas. De feito, o rexistro das sementes transxénicas non van neste rexistro, van en outro. Aquí somente irían os híbridos comerciais e as sementes tradicionais. O rexistro das transxénicas irían en un rexistro de patente, como pode ser un rexistro de patente dun motor, dun desenvolvemento do motor, porque considéranse enxeñería xenética, e esa é a clave, enxeñería. Nun laboratorio fago a cadena completa de información xenética, mentras que o híbrido comercial mezclo, forzo esa hibridación como podería facer un agricultor, o que pasa que pois do século X, o que pasa que a día de hoxe pois faise de xeito máis estricto porque podo seleccionar mellor esa parte do ADN. Vou vos preguntar, por favor, se podedes respondede se esta parte vos quedou clara, porque para min é un punto moitas veces moi conflictivo, que non se entende moi ben, que se confunde moitas veces os híbridos comerciais cos transxénicos, e penso que é moi interesante deixarvos clara esta información. Se podedesme responder, ou se non, deixo para despois, para as preguntas, como vexades. Entendido, vale, estupendo. Pois estupendo, esta parte importante, xa está encendido. Se non se tedes algunha dúbida despois, vale, explico outra vez. Cales transxénicos temos en España? Vale, dentro da Unión Europea, como vos dicía, é unha das zonas, nese senso, con máis restrictiva da produción de transxénicos. Entón, a Unión Europea aproba somente 8 alimentos que poden ter unha modificación transxénica. E como vos dicía antes, a Unión Europea é máis laxa, cada país pode ser máis estricto. En España, por exemplo, soamente se poden traballar con 3 variedades transxénicas, mentre que dentro de toda a Unión Europea, en principio, Bruselas autorizaría 8. Hai países onde directamente xa non se pode producir nada en transxénicos. Aquí está aprobada unha variedade de millo. O que pasa é que esa variedade de millo está destinada prácticamente á alimentación animal, non humana. E despois a maiores está aprobada a importación de outra variedade de millo distinta que temos aquí e de soia transxénica. Son as dúas variedades que podemos traballar en transxénico en España e son as 3 en total. Unha producida aquí e outras dúas que veñen de fora. Seguimos. Que pasa con todo iso, como vos decía? Para que vos fagades unha idea. Isto é un exemplo das variedades, dos distintos fenotipos que podo topar eu na miña aldea. Isto é unha foto que saquei eu de millo. Aínda hai moitas variedades máis, pero mirade que diferencia podemos ter fenotípica cando traballamos con variedades tradicionais. Vale? Neste caso sería o millo máis amarelo. Mirade, como vos dicía antes, que a orientación dos grans non son exactamente igual, que é algo que nos, nun híbrido comercial, o normal é que estén totalmente orientados, porque xa se pode escoller esas variedades que son máis ordenadas. E esta que é morada, que tradicionalmente os que se xa da aldea que se chamaba reina, porque aparecía de cando en vez,
precisamente por esa variedade que hai entre as variedades salvaxes, que non son totalmente homoxéneas, que dentro dunha mesma planta podías ter unha mazorca que era máis laranxa e outra que era máis violeta. E despois, aínda en Galicia, temos outra que é máis oscura, que se chama millo corvo, que é totalmente negra. Pero esa, por exemplo, na miña aldea, pois non é algo que se dera tradicionalmente, era de outra zona. Entonces, cando comezamos a traballar estrictamente con este rexistro nacional que nos impide que podamos comercializar este tipo de sementes se non tenen ese rexistro, o que conseguimos é que esmorezan moitísimas variedades que non podemos nin vender esa semente nin vender o millo. Como moito podemos vender, pero de decoración, non o podemos, temos así esa pequena trampa, pero non o podemos vender como alimento. Entón, o que quero facer é deixar un momentiño, vou deixar de compartir a presentación e o que vos quero compartir é unha das primeiras páxinas web que vos quero ensinar aquí. Neste caso, non sei, creo que tedes que estar a ver agora, tedes que estar a ver agora a páxina do CIAM. Estádela a ver? Sí, penso que sí. A páxina do CIAM sería o Centro de Investigacións Agrarias de Mabegondo, efectivamente, é un dos bancos de xernoplasma que temos en Galicia, temos máis, temos outro que sería Misión Biológica de Galicia, que sería un banco de xernoplasma que pertence ao Ministerio. Os bancos de xernoplasma son institucións que traballan precisamente na conservación destas variedades tradicionais, aínda que non teñan ese certificado, a súa labor non é comercializalas, a súa labor é gardalas. Entonces, cando queirades traballar con algún tipo de variedade en concreto, ou queredes ter máis información das variedades que podedes ter na vosa zona ou as que están conservadas, deixovos na presentación o enlace a esta páxina para que poidades contactar con eles. De todos os xeitos, como vedes aquí, xa teñen moitísima información de recursos fitoxenéticos. Por exemplo, este é un exemplo dos millos que teñen catalogados das variedades cos que podedes traballar, vale? Non é que teñan un catálogo total publicado, pero sí que teñen bastantes catálogos de variedades que ademais teñen unhas saídas comerciais xa máis ou menos definidas e vos poden, como vos digo, se queredes saber máis en concreto de variedades vexetais, podedes falar con eles. Vou deixar de compartir. E vou a seguir compartindo a presentación. Como vos dicía na presentación, xa van os enlaces a estas páxinas en concreto. Vale, sí. Pois, seguindo, xa rematando ca contextualización histórica e normativa que nos estamos a mover a día de hoxe, ca produción, paso xa a falar da que sería a produción animal. É como vos dicía, este tipo de filosofía de producir máis, de producirse en máis tempo que comeza despois da Segunda Guerra Mundial, o que chegamos a día de hoxe onde moitas veces as granxas que nos atopamos, non a maioría, porque eu penso que xa hai unha sensibilidade por parte dos produtores que comezan a cambiar de mentalidade, pero moitas veces nos atopamos con este tipo de granxas, onde os animais viven totalmente estabulados, onde o normal é que moitas veces non saian ni siquiera ao aire libre, que coman este tipo de pensos de cebo e de engorde e que este sea a súa vida. Si é certo que durante moitos anos houve moitísimos malas praxis, moitísimos abusos, incluso abusos de medicacións ou abusos de pensos que non eran de calidade, como falábamos antes, estes pensos feitos de fariñas animais que ademais xeraban este tipo de problema. Eu primeiro que quero explicar é que a día de hoxe a cría en convencional está moi regulada. E os gandeiros o que vos van dicir sempre é que os animais pasan máis controles médicos que eles mesmos. E é verdade. A día de hoxe hai unha protocolización deste tipo de producións onde os gandeiros
teño un control exhaustivo por parte de un personal veterinario e ademais eses sacrificios tamén están controlados. Pero cando nos falamos de diferencias de tipos de producións intensivos ou extensivos, o primeiro escollo que vamos a topar é que non hai unha definición clara. De feito, o que vos colgo aquí é un extracto do Real Decreto Legislativo do 91, onde que nos din que a diferencia entre extensivo e intensivo, fundamentalmente, como se define, é que o intensivo non ten un aproveitamento territorial, mentras que o extensivo sí, que ten este aproveitamento da base territorial para producir o alimento que precisa ese animal. Esta é unha das diferencias significativas. Cal é a realidade? A realidade é que nós, máis aló de que pensemos no benestar do animal, que como vos digo, a día de hoxe, aínda no intensivo, cada vez máis teñen os parámetros pensados no benestar animal, pero a realidade é que para producir estes pensos e estes insumos que se precisan nestas granxas, o que estamos moitas veces a conseguir é a destrucción do resto de medio ambiente que podemos atopar ao redor. Esta é unha foto que non ten moi boa calidade, pero que vola quería poñer. Esta é unha foto real de todo o que se está a destrozar as zonas de Brasil, das selvas amazónicas, para precisamente deforestar esta zona e facer pastos, porque a realidade é que estes animais precisan xerar unha cantidade de territorio semellante ao que ocuparían no xeito natural noutras partes. Entón, estes piensos que lles chean veñen moitas veces de zonas que foron antes deforestadas para plantar soia ou para plantar outro tipo de pastos e producir esos alimentos. O problema que temos, aparte do impacto ambiental que está a xerar toda esta deforestación, é precisamente que esa deslocalización outra vez destes piensos e destes insumos xeran moitísimo CO2 a hora de desplazalas ata as nosas granxas. E ademais de CO2, o que xeramos é moitísimo incremento de pegada hídrica. Cando falamos de pegada de carbono e o CO2 que nos xeramos de pegada hídrica, o que nos estamos a xerar é un aumento de consumos de agua. Moitas veces estes pastos que se dan dun xeito que tamén se queren facer dun xeito intensivo, o que se precisa é un riego artificial, mentras que un pasto nunha dehesa natural non precisa ser regado, ese pasto xa se alimenta ca propia auga da choiva. Entonces, este tipo distinto de produción o que leva, máis aló como vos digo, das condicións dos animais, é a xerar un tipo de contaminación deslocalizada, pero que sigue sendo unha contaminación moi grande xeral. Teñen, desgraciadamente, inda que vos digo, están moi controlados, pero sí é certo que teñen un menor benestar animal, ten unha maior ocupación territorial, como vos digo, e unha gandeiría que precisa un territorio exclusivo para el, para producir os insumos. E un incremento dos residuos, porque moitas veces xeran moitos máis residuos este tipo de granxas. Cando nós estamos traballando así, todas as bueno, os excrementos destes animais probablemente acaben tratándose como un purín, recolléndose, tratándose como un purín. Este purín é un problema a día de hoxe. Moitísimas granxas galegas é un problema moi grande, que hai que tratar, hai que contratar unha empresa externa para que se lle dé un tratamento. A todo agora que se facía moitas veces estes puríns era vertelos, pero isto é totalmente ilegal, non se pode facer. Se non vertemos esta cantidade de excrementos, inda que xa estechan líquidos, o noso terreo, podemos chegar a contaminar os acuíferos da zona e sería un problema ambiental moi complicado, incluso de saúde humana, porque estamos a contaminar con determinados bacterias e problemas que poden ser un problema de contaminación para a nosa saúde. En contraprestación, que temos? O que sería a agricultura extensiva. Como vos decía, a propia normativa non nos di exactamente en que consiste a agricultura extensiva e intensiva. O que nos di é que na extensiva non hai aproveitamento do terreno do redor. E este é un exemplo moi bo, por exemplo, esta é unha variedade de porco celta que seguro que a vos, a día de hoxe xa vos sona, era decirvos que era a variedade tradicional que tiñamos en Galicia antes de que chegara este cerdo máis rosina estandarizado, esta variedade. Esta variedade críase en extensivo. Que quere decir? Que este animal, inda que teña unha corte para que cando as condicións climáticas sexan máis duras ou se lle dé outro aporte de alimento cando pois, no inverno máis duro non teñan alimento fora, este é un animal que precisa dun espacio para moverse, para comer pois dende bellotas, castañas ou todo tipo de froitos que pode comer este animal,
onde se respetan os tempos de cría, non hai unha cría forzada como pode ser ou inseminada, como pode ser noutro tipo de producións intensivas, e onde a implicación do territorio é moi importante. Unha das primeiras cousas que tedes que reflexionar nas crías extensivas con variedades tradicionais é que este animal precisa dun hábitat natural. É dicir, por exemplo, se este animal o que come son bellotas, o que precisa é unha fraga onde se manteñan esas árbores tradicionais que alimenten eses animais. Esa é a diferencia tan grande. Fixadevos o que vos dicía no caso anterior. Neste caso estamos a cargarnos toda esta zona forestal, mentres que neste caso este tipo de gandería axuda a manter esta fraga autóctona tamén. Teñen unha maior calidade de vida estes animales, moitísimo máis, son animales que se moven, que corren, que xogan, que viven libremente, que como vos digo, inda que teña unha pequena corte para cando chove moitísimo ou cando queren dar un aporte extra de alimento se lle dá ali, teñen unha menor pegada ecolóxica. Eu non vos estou a falar aquí en ningún momento que se fabriquen pensos nunha parte concreta, se transporten a outra parte do mundo, non. Come o que hai do redor. E inda que teña un aporte extra de, pois, non sei, de verduras, por exemplo, que se lle dan a estes porcos, soen ser de producións locales moitas veces, incluso dentro das propias granxas hai esta parte de produción vegetal para alimentar o animal. E hai unha parte que a min tamén me interesa moito, por iso poño os ODS, como vos dicía na sesión anterior, os que estivechedes. Hai unha parte de fixación de población no rural, cousa que non temos igual neste tipo de producións. Toda esta coexión que podemos ter ven en gran medida desa fixación de poboación desa zona concreta, que siga a manter esas casas rural, que siga a manter esas granxas tradicionais, esas variedades tradicionais. E ademais é unha conservación de territorio, máis aló do que decíamos das fragas, por exemplo, dende a FAO recomendan actividades como pastoreo precisamente para o control de incendios, que é algo que en Galicia é unha parte que teríamos que considerar moito. Cando nos estamos a falando de que se fixa a poboación no rural, queremos decir que estamos fixando tamén persoas que se ocupan do mantemento de esa flora, é dicir, desa parte de bosque, que se ocupa de ter os camiños limpos, que se ocupa de ter as malezas ben recortadas, aparte de que os propios animais xa as van a facer, e que se ocupan de ter esa conservación, esa interacción natural que sempre houve entre os animais e a parte vegetal do seu hábitat. Polo tanto, para min a diferencia significativa, máis aló de que a carne teña tamén moitas diferencias entre unha e outra, hai unha diferencia de impacto donde vos poño aquí, por exemplo, os ODS son que teríamos ese impacto de conservación de variedades tradicionais, de conservación de técnicas tradicionais tamén de como se criaban estes animais e de conservación dos espacios verdes territoriais. Diferencias de carne, moitísimas. Penso que os que traballades en cociña xa sabedes que non ten nada que ver un cerdo, por iso busquei a poñer as dos comparacións, que se cría así, que está cebado con pienso, que é un animal que apenas se move, un animal, inda que sexa da mesma variedade, que se move constantemente. Se tivéramos que facer un chiste un pouco políticamente incorrecto, diríamos que sería como comerme a min, que son unha persona, pois sí, que me gusta o deporte, pero que son sedentaria porque o que fago isto todo o día, ou se nos tiñéramos que comer a un deportista, non? Que sería unha persoa que tería unha musculatura moitísima máis definida e que teña moita menos grasa. Bueno, neste caso, cando nos traballamos con animales salvaxes, non salvaxes de caza, pero como neste caso que se moven todo o día, son animais que teñen unha grasa moito máis veteada, non é o mesmo tipo que cando temos un porco de ceba que ten non todo o touciño do redor, este é un animal que imita máis ese cerdo de bellota que precisamente se cría tamén do mesmo xeito, en dehesas e movéndose, ten esa carne, esa grasa moito máis veteada, pero a carne tamén é moito máis dura, non ten nada que ver. Un dos primeiros escollos que temos cando traballamos en restauración con alguén que sempre estivo acostumado a traballar, por exemplo, con polos de ceba, é eso, que cando chega un polo de granxa, un polo campeiro, a carne moito máis dura, tena que cocinar máis tempo, pero bueno, despois o sabor tampouco non ten absolutamente nada que ver. Se falábamos de producións animais, cando falamos de producións vegetais en intensivo, temos problemas moi semellantes. Esta sería un exemplo do máis radical
que podemos ter nunha plantación en intensiva. Estos son tipos de plantacións que se dan, por exemplo, moitísimo no continente americano, tanto dende Estados Unidos a toda Latinoamérica, bueno, por diferencias sociológicas, ali teñen plantacións enormes, enormes. Aquí, sobre todo en Galicia, temos minifundios, non? Tiñamos parcelas moito máis divididas, ali un mesmo terratenente pode ter moitísima terra e teñen plantacións enormes. Cal é o principal problema que temos unha plantación de monocultivo tan grande como esta? Bueno, pois que se nós aquí temos a entrada dunha plaga, por unha esquiniña, entrarnos a plaguiña por aquí, o problema que temos é que ao non ter unha barreira, esa plaga acabaría ca nosa plantación en 2 días. Cal é unha dos primeiros efectos secundarios que ten este tipo de produción? Que temos casi a obrigatoriedade de utilizar un fitosanitario que nos consiga controlar de maneira preventiva esta plaga, que é o que está a facer este avión neste caso. Este plaguicida, que a día de hoxe, repito, en Europa ten moitísimo control, a igual que en Europa o convencional en produción animal ten moitísimo control dos alimentos que se lles poden dar, das medicacións que se lle poden dar. Na produción en Europa o control de fitosanitarios que se pode aplicar á produción vegetal tamén é moi estricta, pero o certo é que noutros países, como pode ser Latinoamérica, é unha legislación moito máis laxa que permite empregar moitísima máis cantidade e tipos de plaguicidas bastante tóxicos. É un problema moi grande. Pódense pregar plaguicidas, efectivamente, para que eses pequeños bichos non ataquen esa produción. Pódese empregar tamén controis de fungicidas para que non teñan, pois tamén, imaginade que unha destas plantas colle un fungo, estenderíase de seguida por todas, e despois o que se empregan moitas veces son herbicidas para que nesta planta de monocultivo non creza ninguna variedade máis que lle pode roubar substrato, non? Non queremos basicamente que teñamos ervas, o que queremos é que teñamos a planta de millo, de tomate, o que sexa, e que esa planta de millo, de tomate, absorba todos os nutrientes, non queremos deixar nada para outro. Que sería onde se aplican, por exemplo, pesticidas como poden ser o glifosato. Aquí veñen un dos problemas que temos cos transxénicos. Hai determinadas variacións de transxénicos que o que están feitas é para que precisamente esta planta soporte este herbicida tan potente. Pensade que se non teñen estas modificacións e a unha planta lle botamos un herbicida, morrería. O que se lle fai con esta modificación é que soporte o herbicida. Polo tanto, o problema do transxénico moitas veces non é o transxénico en sí. Como dicía antes, o problema é que soporta moitísima herbicida encima. E despois ese herbicida, se non hai un control da cantidade que lle podemos botar, é algo que acabamos inxerindo nós. E isto é o problema máis grande que temos moitas veces cando hai importacións de produtos de outros alimentos onde non teñen unhas normativas tan estrictas como dentro da Unión Europea, que se non hai un bo regulamento e non hai un bo control do que chega aquí, estamos a comer cousas que non deberíamos estar introducindo no noso corpo. Se comparamos a pegada de carbono, imos ter o mesmo problema, moitas veces imos ter despois unha comercialización destes produtos totalmente deslocalizada. Hai unha maior pegada hídrica, é dicir, temos que regar moitísimo máis. Pensade en que toda esta plantación probablemente non soporte vivir solo da choiva. Ten que ser regada, ten que ter este aporte extra de hídrico, aporte extra que tamén vamos ter unha plantación en extensivo, obviamente. No verán tamén temos que regar, pero bueno, non vai ser a mesma necesidade de agua que vamos ter nese tipo de producións. E hai, pois como decía, esta maior contaminación, aparte de que tamén contaminamos o alimento, estamos a contaminar todos os acuíferos e todas as plantacións adyacentes que ao mellor non teñen esta aplicación, pero que lle chega, pois neste caso por la avioneta ou como se aplique, que lle chega polos ventos, polas augas e que ten unha contaminación da zona. En contraprestación, que sería unha agricultura máis extensiva? Bueno, pois eu poñovos esta foto que está sacada un dos nosos socios, a min esta foto encántame, porque é un niño de merlos que atoparon dentro dun invernadoiro de tomates. De feito, o meu socio, cando fomos a visitar e non lo ensiñou, o que nos dixo foi: non o vou quitar porque estes merliños que están a crecer, a nai pode pillar ata 10.000 bechiños por mes para alimentalos. Entonces, para min é un control de plagas biolóxico directamente. Esta filosofía dunha plantación en extensivo.
Esta plantación extensivo vai ter unha rotación de cultivos moito maior, non ten esta extensión tan grandísima de territorio que me obliga a ter que aplicar estes insumos tan grandes como en outro caso. E na maitas veces vai ter unhas técnicas de control biolóxico como poden ser, por exemplo, esta, pois deixar o paxariño que me coma o resto de bechos, e moitas veces esa combinación de cultivos onde estamos asociando unha planta, por exemplo, que o cheiro rexeita a plaga que pode ter do lado, ese tipo de técnicas o que nos permite traballar con un nivel de toxicidade moito máis baixo. A maiores, repito vos, isto non se dá en Europa, isto dáse en Latinoamérica, sobre todo. Aínda que en extensivo, aínda que sexan intensivo en Europa, o nivel de insumos que podemos empregar é moito máis baixo. Logo vos explicar realmente a diferencia do que sería unha produción ecolóxica como tal, que tamén o imos a ver, pero o que quero que vexades, a idea que vos queda na cabeza neste momento é que unha plantación intensiva, para min o que se define por esta grandísima extensión de terreno monocultivo, este emprego de insumos para acelerar ese proceso de xeito moi radical, mentras con a produción extensivo, o que teña a filosofía de producir con esas variedades tradicionais, moitas veces respetando eses tempos e respetando o impacto que ten tamén esa produción co resto do hábitat, respetando esa intención, vale? Volve a ser algo que para mí fixa en territorio no rural, cando non estamos a falar deste tipo de agricultura que é prácticamente industrial, que se traballa eso con máquinas, neste caso podemos traballar igual con tractor, pero hai no rural, que é unha parte moi importante. Volvo a poñervos de recordatoiro os obxectivos de desenvolvemento sostible o que podería axudar este tipo de agricultura. E volve a ser tamén unha conservación do territorio, obviamente. Cando nos estamos traballando nese hábitat e queremos que se rodee dese hábitat, vamos a conservar tamén o territorio que rodea a nosa plantación. Un pouco xa o falamos na anterior sesión, pero se eu tivera que definir a un agricultor que traballa con esta filosofía extensiva de traballar con variedades tradicionais, de traballar conservando o territorio, estaría a falar do que a FAO lle chama agricultura familiar. Non hai unha definición clara para definir un agricultor familiar como tal, porque en cada parte do mundo ten unhas características distintas. O agricultor familiar galego non é igual que o agricultor familiar de Malasia, por exemplo, pero o ten en común é esta herdanza destas técnicas tradicionais, destas sementes tradicionais e desta filosofía de querer conservar o territorio e entender pues como funciona todo este tipo de relación. Non vamos a abrir agora a páxina, pero deixo-vos outra vez o hipervínculo por se queredes ver máis do que consiste a agricultura familiar e cal é o que lle chaman o decenio de agricultura familiar da FAO, en que consiste este tipo de campaña. Deixo-vos o enlace para que vos despois o podades ver. Pero o que quería era, comentar un pouco por enriba. Outra das últimas cousas que vos quería comentar desto, e xa cambiamos, sería a importancia do relevo xeneracional e a fixación no rural. Non é un problema que vivamos somente en Galicia. O sea, de feito, cando nos participamos neste evento na FAO, viñeron persoas de absolutamente todo o mundo, o que nos contaban era sempre a mesma historia, como a xente moza, a xente máis xoven, non quería quedar nas aldeas, non quería quedar rural, quería irse a vivir ás cidades onde tiñan cobertura para o móvil e poder estar todo o día pues como estamos a día de hoxe todos, non? Co móvil e cas redes sociales. E que eso supoñía que había moitísimas técnicas que se iban a perder, que se iba a despoboar o rural e que iba a ser un problema a medio e longo plazo para toda a poboación urbana que non iba a ter quen lle abastecera de alimentos tan beneficiosos para a saúde e para o medio ambiente como poden ser os alimentos que veñen da agricultura familiar, en contrapostación dos alimentos que me poden ver precisamente deste tipo de agricultura industrial. Como vos dicía, é un problema que temos en todo o mundo e que temos que cambiar esa mentalidade para empoderar, ainda que non me gusta moito esa palabra, pero para poñer en valor esa labor dese agricultor familiar, esa labor para él, esa labor tamén para nós, os que vivimos máis urbanícolas e que nos alimentamos deses alimentos. E chegamos xa ata que sería a definición, non sei ni como vou de tempo, vamos máis ou menos, deixamos xa o que sería a definición de unha agricultura ecolóxica. Pensade que todo agora eu falei de agricultura extensiva, non ecolóxica. Inda que demos pinceladas, pero tiñamos que explicar isto para que entendades este punto. Aínda que a normativa en sí vou a explicar na seguinte sesión, pero
quero que entendades o que significa un produto ecolóxico, que é, para empezar, o que quero que entendades é que cando falamos de agricultura ou gandería ecolóxica, de produción ecolóxica, estamos a falar dunha denominación legal. A día de hoxe, para que un produto que ter unha certificación. En Europa, se ese produto non ten esa certificación, non podemos falar dese produto como ecolóxico, nin biolóxico, nin orgánico. Eso explicaremoslo máis na seguinte sesión. Pero o que quero que entendades é que para que este produto sexa certificado, os criterios que teñen que cumplir é que, por exemplo, se estiveramos a falar de unha variedade vegetal, as sementes terían que ser estas sementes de conservación ou tradicionais dos que os falaba antes ou sementes que estén certificadas, aínda que sexan híbridos comerciais, pero que estén certificados. Que certifican? Que non hai ningún tipo de contaminación cruzada con algunha variedade transxénica. É o que me certifica esta semente. Polo tanto, se un agricultor quere producir en ecolóxico para que o CRAEGA lle dé o permiso, ten que traballar con estas dúas variedades, con sementes certificadas en ecolóxico ou, nalgúns casos, e despois do protocolo, con sementes de conservación. Ademais, na produción, que ten que ser unha produción extensiva, ten unha restricción de insumos de síntese química, é dicir, non podería empregar fitosanitarios tan potentes como poden ser na intensiva, non podería empregar plaguicidas de síntese química, non podería empregar herbicidas, tería que estar libre absolutamente dese tipo de produtos e o control de plagas que ten que aplicar, porque nós temos que aplicar sempre un control de plagas, senón acabaríamos ca produción, ten que ser un control de plagas biolóxico, é dicir, esa combinación de plantas que unha espanta polo cheiro ou polas propiedades a plaga que me ven a outra, ou algún tipo de control, como poden ser, como decía antes, de utilizar ou de empregar os paxariños, ou o tipo de animal que me coma esa plaga que me este tocando a miña produción vegetal. Pero non podo fumigar con outro tipo de cousa, vale? Teñen que ser sempre orgánicos ou determinados abonos tamén que están certificados en ecolóxico, que me garanten que non teñen ningún tipo de síntesis, de partícula de síntesis química. Teñen que ser técnicas extensivas, se falamos tamén de gando, por exemplo, a produción animal ecolóxica ten que estar en extensivo, ese animal non pode estar estabulado as 24 horas ou 7 días da semana, ten que ser un animal que, ainda que teña unha pequena corte, polo que decíamos, chove, neva, trona, ten que ter un refuxo animal, pero ten que ser un animal que come da parte extensiva do alimento que topa no seu redor, no seu hábitat, que se move, que ten unha calidade fixada de vida, que ten un espacio ademais medido por cada animal, ten que ter esa explotación, uns metros concretos para que ese animal se poida mover, onde se respetan os tempos de cría, onde non hai non está permitido ningún tipo de hormonación para que dé máis leite, para que forzar as crías, todo ese tipo de tratamentos está explícitamente prohibido na produción ecolóxica. Os pensos, como vos decía, tamén teñen que estar certificados, no caso que lle queramos dar ese aporte de penso, porque moitas veces ao longo de todo o ano non temos pasto todo o ano, polas condicións climáticas, podemos dar penso, pero ese penso ten que estar tamén certificado, libre, por exemplo, de millo transxénico, por exemplo, ou de solla transxénica. Ten que ser un pesto certificado que este feito cunha produción vegetal xa tamén en ecolóxico. E despois de todo isto, este Consello Regulador, neste caso o CRAEGA, fai unha auditoría, un análise dese produto para que comprobar que efectivamente non hai ningún tipo de sustancias nese produto final, ben sexa unha carne, ben sexa unha produción vegetal que está libre. Por que ten que facer isto? Porque moitas veces, cando nos estamos a traballar en extensivo ou en ecolóxico, dende que comenzamos a traballar ata que realmente esa terra está libre de todo insumo químico que lle botamos antes, pasa un tempo. Entonces, ese Consello Regulador fai esas analíticas ata comprobar que efectivamente damos esa calidade de libre de tóxicos na miña produción final, e entonces daríame o certificado. Repito, aínda que eu falo de agricultura familiar e digo que que a filosofía de traballo é esta, eu non podo falar de agricultura ecolóxica se esa produción non ten unha certificación do CRAEGA. No CRAEGA, no noso caso, que é o Consello Regulador de Agricultura e Gandería Ecolóxica en Galicia, en outras partes de España e outros consellos reguladores. Pero se o produto non ten esta certificación, sería un fraude legal
que eu falara destes tomates son ecolóxicos cando non teñen certificación. Non podo. Teño que dicir que son sostibles, que son feitos con técnicas tradicionais ou que queira, que son extensivos, o que queira, pero non podo dicir que son en ecolóxico. Despois, se queredes discutimos este tema, facedes unhas preguntas que queirades, pero isto é algo que me parece moi importante, porque ás veces, e sobre todo con producións propias, cando o restaurante nos atopamos pois, que é un restaurante máis no rural, que ten unha pequena horta ao redor, entonces chegas ali e dinche, bueno, isto é un produto ecolóxico, que é da casa, non lle botei nada. Non podemos dicir iso. Podemos dicir a da casa, fíxeno con mimo, non ten nada, non lle botei nada, pero ecolóxico como tal non o deberíamos indicar. Por suposto, por exemplo, non o podemos poñer na carta. Son tomates ecolóxicos. Sería un fraude se non teñen unha certificación, vale? Para que vos fagades unha idea, un pouco, por exemplo, poño os exemplos de avicultura, para que fagades unha idea, por exemplo, dos produtos que podemos atopar no mercado. Aparte de todo isto que vos acabo de contar, no caso concreto da avicultura, poderíamos atopar crías que se lle chaman artesás, por exemplo, que serían en extensivo e que serían unhas crías moi pequenas alimentadas tamén con alimentos da propia granxa. Deixovos aquí o enlace para que vexades dentro do DOGA o reglamento do que sería unha cría artesá avícola. E, por exemplo, dentro dos ovos, para que vos fagades un pouco unha idea do que estábamos a falar, para contextualizar outra vez do que estábamos a falar toda esta sesión, cos ovos, que cando nos atopamos un ovo que sabedes que teñen que ter un rexistro sanitario, por suposto, eu sei que o sabedes todos, pero lembro outra vez máis. Inda que sexan de casa, inda que sexan do veciño, para que nos poñamos un ovo en restauración, ten que ter un rexistro sanitario. Entonces, nese rexistro sanitario ten unha nomenclatura. Esa nomenclatura, cando topamos un ovo que comeza por 1 ou por 2, que lle chamamos ovos de produción inconvencional, serían ovos intensivos, é dicir, son galiñas que están nunha granxa, se son son galiñas que viven en jaulas, se son 2, son galiñas que tocan o chan, que se poden mover, pero dentro da granxa, vale? O que se lles chamamos ovos campeiros, que sería xa o 3, comezaría por 3, serían ovos que están criados en extensivo, é dicir, son galiñas que teñen un mínimo de 4 metros cuadrados por animal por onde se pode mover, por onde pacen, por onde comen, pois o que toman por aí, inda que a maiores les podemos dar, por exemplo, pienso. Obviamente ese complemento, que ás veces as galiñas non atopan todo o alimento que precisan no campo, pero eses serían os ovos campeiros. E o 4 serían os ovos ecolóxicos. Que lles diferencia dos campeiros? Que a maiores de ter que teñen eses 4 metros cuadrados por galiña, a maiores a alimentación que ten esa galiña está máis controlada. Os piensos non se lle pode dar ningún alimento transxénico, teñen maior control fitosanitario, non se lle pode dar apenas ningún tipo de antibiótico de tratamento, está moito máis regulado que o campeiro. É un pouco para que vexades a diferencia. Neste caso, eu o que lle chamo extensivo serían os ovos campeiros, ecolóxico sería un paixo máis do extensivo. Serían máis control, unha certificación e control dos alimentos. E casi xa rematando, porque quero vos deixar tempo, madre mía, como me enrollei, para falar das variedades, das variedades animais que podemos empregar en Galicia. Se antes vos ensinaba a páxina do CIAN, agora o que vos quero ensinar é a páxina do BOAGA, que sería a Federación, penso que está de saber, sería a Federación de Asociacións de Produtores de Variedades Tradicionais en Galicia. É dicir, aquí podedes atopar a información das asociacións de animais que están aprobados pola Xunta como unha variedade tradicional. Tedes en ovino, por exemplo, a vaca cachela, a candelá, a limiá, a vienesa, o sea, un tipo de variedades. Se pinchades aquí, vos teñen que dar a información
este tipo de animal, que características ten, pero o que vos quería ensinar é esta pestaña onde pon operadores autorizados, porque moitas veces eu vou vos convencer da importancia que ten a conservación xenética do patrimonio biolóxico que temos en Galicia, do importante que traballar con razas que ademais están criadas en extensivo, que teñen un control, pero moitas veces vos, dende o punto de vista empresarial, obviamente, idesme preguntar onde podo consumir este tipo de produtos? Onde os podo encontrar? Bueno, cando pon aquí esta pestañiña que pon operadores autorizados, se nos pinchamos, vai nos dar un listado de productores primarios, de transformadores neste caso, por exemplo, sería unha empresa que é un matador e despois fai, por exemplo, hamburguesas. Isto sería un transformador porque estáme non a dar un canal entero, estaba a darme un produto xa elaborado. E despois de comercializadores, polo tanto, imaginadevos, eu quero pois unha creo que estábamos vendo na Cachena, poño todas, provincias todas, e vaime dar os puntos de venta autorizados por parte do BOAGA deste tipo de animal e de produto, e vaime facilitar esa información a min, vale? Entonces, ao igual que teño estas razas, que sería o BOAGA, como vos digo, que é a Asociación de Criadores, tedes aquí, por exemplo, a páxina web de Galiña de Mos, que é unha variedade tradicional que podemos atopar en Galicia, non ten unhas propiedades concretas, eses ovos van a ter unhas propiedades organolécticas concretas, ese polo tamén. Hai máis variedades que aínda non están dadas de alta na federación, por exemplo, nos estamos a traballar ahora mesmo con algún produtor de galo piñeiro, que é unha variedade tamén tradicional galega, que se está a recuperar, e de feito fálanos de que ese sabor dese animal que se cría tamén en extensivo, que é unha carne máis dura, e que bueno, pois é unha variedade distinta, ten un sabor casi como de faisán, é unha carne casi como de caza, non? É moi distinta do que podamos ter dunha carne de cría en extensiva. Bueno, pois, como vos dicía, se ides navegando por esta páxina, ides a topar os operadores autorizados, que para vos sei que é unha información que vos é moi útil. E igualmente, queríamos ensinar a páxina do CRAEGA, que sería o Consello Regulador da Agricultura Ecolóxica de Galicia, onde tamén se tedes calqueira dúbida da normativa ou do que sexa, eles publican unha publicación bimensual con novidades, todo o que están a traballar. Como vos digo, imos falar da normativa moito máis extenso na próxima sesión, pero aquí o que vos quería ensinar era outra vez o mesmo. O igual que Boaga, se poñedes en buscador operadores certificados, aquí tedes un buscador, por ese produto, pues non sei, vamos a buscar pois aceite de oliva, vale? Imos buscar produtores autorizados, bueno, pues non atopamos aceite de oliva, buscamos outra cousa. Pero vamos buscar aliñas de polvo. Vale, pois neste caso vainos a dar o contacto directamente dos produtores que están certificados, que teñen permiso para dicir que este produto é ecolóxico, que teñen además unha auditoría que asegura que este produto é ecolóxico, e imos a atopar información de contacto destes produtores que temos en Galicia aprobados polo CREGA, vale? Entonces, pois para nós, eu entendo que como vos a xestión de proveedores moitas veces rouba moitísimo tempo, esta é unha axuda moi grande que vos quería ensinar dende a páxina web. Como vos digo, dende a presentación que vos van facilitar, están, cando vexades así, isto sería un hipervínculo que vos levaría directamente á páxina que vos acabo de mostrar. O BOAGA sería a Federación de Variedades Animais Tradicionais que temos en Galicia, e o CRAEGA sería de Agricultura Ecolóxica. Vou compartir outra vez. Perdade un momentiño, a ver se vou a páxina aquí, que me leva directamente. Vale. Entonces, por facer un resume do que implica traballar para nós como restauración con unha produción sostible. Para nós,
o que está nas nosas mans, porque nós non imos cambiar o tipo de produción que fai o produtor primario, pero nós o que está nas nosas mans é favorecer este tipo de agricultura familiar, que, como vos dicía, son os que traballan con as variedades tradicionais e que traballan con técnicas extensivas, estexan nun certificado en ecolóxico, se están aínda mellor. Favorecer as canles curtas de comercialización. Se eu podo mercar algo que está producido ao carón da miña casa, é beneficio para todos. Non estou a xerar ese tipo de contaminación polo desplazamento, estou a ter un produto, estou a traballar con produto moito máis fresco e producido aquí ao carón, adaptado ao meu clima. Estou a favorecer as variedades tradicionais, esa conservación de que falábamos, ese patrimonio cultural tamén que conlevan esas técnicas tradicionais. E, ademais, a última cousa que podo facer é poñelo en valor. É dicir, cando eu estou a traballar así, eu sei que moitos de vos xa estades a traballar así, con esta filosofía, o que eu teño que facer é comunicalo a través da miña RSC. Inda que non teña unha RSC como tal legal instaurada, comunicalo aos meus clientes. Cando ven algún cliente a miña casa a comer, o que lle teño que poner en valor é precisamente é unha produción sostible, ou isto é unha variedade tradicional, ou esta é unha receta tradicional, poñer en valor todo isto, porque aparte de que con eso podemos achegarnos a un tipo de cliente que aprecia este tipo de calidade e que moitas veces está disposto a pagar máis, estou a facer tamén unha labor de educación a través do meu establecemento sobre este tipo bueno, pues de impacto de boas prácticas. E, se vos parece, rematamos aquí a parte de chapa teórica miña, que conteivos máis ou menos por riba o que vos quería contar para que vos quedaran claros conceptos que moitas veces pois oímos falar pero non sabemos que son, como pode ser extensivo e intensivo, como pode ser transxénico ou híbrido comercial. Se vos parece, rematamos, moitísimas gracias pola vosa atención, remontamos aquí a presentación e deixamos a ronda aberta por se me queredes facer algunha pregunta, se hai algún que non quedou dormido ca miña chapa, e quere preguntar algo en específico, pois que non expliquei ben ou algunha dúbida concreta que poñades ter sobre a produción ecolóxica, a produción sostible. Que vexo que quedades todos dormindo, non me extraña, porque acabo de estar a falar unha hora seguida. De verdade que non hai ningunha dúbida. Todo perfecto. Vale, pois nada, alégrame de que non hai xa ningunha dúbida. Bueno, pois nada, se non hai ningunha, nin queredes preguntar algo en concreto. Hola, Rocío. Carlos fai unha pregunta, o que pasa que Vale, non a compartido con todos. vale. Varáxase algún cambio na normativa? Acerca de que? Claro, normativa acerca de que? Porque hoxe falamos de moitísimas normativas. Podeslle preguntar a Carlos, se Sí, Carlos está por aí e me escoita, por favor, que me diga a normativa concreta que quere saber. para ter en conta a proximidade ou especies. Vale, non se baraxa en principio, quero dicir, hai normativa europea que aínda está en fase previa a borrador. De feito, un plan de acción que se chama da granxa á mesa, onde o que quere a propia Unión Europea é lexislar para que nos favorezamos este tipo de canles curtas de comercialización. Todo o que falamos hoxe é o que quere potenciar a normativa europea. O que pasa é que iso aínda está antes de borrador, é dicir, polo de agora non hai ningunha normativa que me obligue a mercar algo máis cerca de min. O que quere a Unión Europea é que ese sexa o camiño, pero aínda faltaría que se consolidara como borrador, que se consolidara como normativa europea e que despois os países adaptaran como propia. Si é certo que por parte da propia industria e sobre todo por parte do consumidor final, o que está a demandar é isto. Está a demandar que se traballe con esas variedades, está a demandar esa proximidade, pero como tal aínda non temos ningún tipo de obriga. Eu penso que probablemente co tempo en parte debido a todas
as normativas que me van regular as emisións que podemos ter por parte de países, o que se intenten favorecer son esas canles curtas de comercialización para xerar como país menos contaminación. E aí vai ser unha axuda precisamente para esa parte alimentaria, inda que parece que veñen de sitios distintos, non? Unha cousa son as emisións de CO2 e outra a alimentación, pero unha cousa vai tirar pola outra. Pero polo de agora, sí, hai indicios, pero está moi lonxe. En canto a traballar coas variedades tradicionais, o escollo que temos é o propio rexistro. Se nós non podemos rexistrar unha variedade tradicional, é ilegal que podemos consumir e é ilegal que podamos vender. Entonces, hai que aproveitar os resquicios a veces alegais, donde podemos traballar con esas sementes, donde nos permitan traballar con a semente que nos conservamos de xeito tradicional de xeracións, para, para poder tirar por aí. Pero polo de agora son as normativas que se prefiren. Con respecto, por exemplo, á normativa ecolóxica, a última actualización é de maio do 2018, penso que polo de agora non vai haber outro tipo de cambio de normativa, porque é moi recente. Falo de normativa europea, é moi recente, non creo que tengamos outro tipo de cambios. Seguindo con Carlos, Sí. nos di, explícome, deberían terse en conta unha serie de temas como a proximidade Mm. que sexa básico para a sostenibilidade. Non pode Sí. ser que algo sexa ecolóxico se non garantiza que non se contamina no transporte, outro tema que os produtos baby pouco sostibles. Efectivamente, un dos problemas que temos nas normativas ecolóxicas como tal, entonces sí que está a falar de normativas de produción ecolóxica, é que, como explicábamos na anterior sesión, a día de hoxe, para que se poida vender algo como ecolóxico, sobre todo algo que ten un packaging, que ten un nome, por exemplo, un café, non? Pois eu non podo vender un café como ecolóxico que non teña que non estea escrito ese reglamento europeo. Polo tanto, o que se fai é deslocalizar. En Europa non imos ter nunca unha produción de café, traese de fora. Entonces, traese de fora e compróbase. Cal é o problema? Que nós podemos ter un produto, por exemplo, certificado polo CRAEGA, que ven de Latinoamérica. E nesa parte non se está a ter en conta o que se está a contaminar polo transporte. Eso é, claro, é unha reflexión moi interesante, que é moitas veces a discusión que nos leva sempre, que é máis ecolóxico, a produción cercana que non ten unha certificación ou que ten unha certificación pero que está deslocalizado de fora. Claro, eu para min teñen que primar as dúas cousas. Para min é moi interesante que teña un control e unha certificación ecolóxica, pero para min tamén é moi interesante que este producido aquí o meu carón, e estar favorecer non só polo que deixo de contaminar, o que falábamos no outro día. Hai unha parte de fixación no rural, hai unha parte de técnicas tradicionais, hai unha parte social onde estou favorecendo o emprego que teño máis cerca de min, que esa parte, claro, prima dentro da cercanía. Pero, en principio, como digo, non hai ningún tipo de legislación que polo do agora me favoreza, me prime ou me castigue que eu traballo en producións que estén máis lonxes. Eso ten que ser parte da filosofía do meu traballo e ten que ser ese cambio de mentalidade o que me leve a abastecerme así. A ver, pregunta de Samuel. Gustaríame saber por que non se permite limpar as beiras dos regatos ou cales das nosas fincas cando chove moito é un desastre. Eso non o sei. O sea, quero dicir, por que non se me permite liar os regatos? Porque probablemente eso sea unha competencia directamente da administración pertinente ou da Deputación do Ayuntamento e moitas veces se se limpan mal pode ser un problema, pero iso xa non é un problema agrícola como tal. Non o sei. A canle dos regatos é un sitio moi complicado porque pode haber un peligro de contaminación do acuífero e pode dar moitos problemas. Por eso penso que a administración quere facelo directamente ela. Pero ainda así, se non se limpan, obviamente, hai que dar un toque á administración e dicir, oes, esta zona está descuidada, hai que limpala. Pregunta de Olga, moi interesante todo a min. Fai tempo que me plantexo unha dúbida. Vale, sí, o precio. Eso implica o tipo de cliente sexa exclusivo. Vale, Olga pregúntanos unha reflexión moi interesante, que é por que os produtores que traballan en ecolóxico teñen que pagar un canon, eso encarece, fai que o produto moitas veces sexa exclusivo, moito máis exclusivo que non chegue a todos, e cal sería o custo para invertir e que pague o que contamina. Vale, vamos a ir por pezas. Por iso vos quería facer a diferencia entre agricultor familiar como tal, como concepto, e produción ecolóxica.
cando eu estou a falar cunha produción ecolóxica, ten que ter un certificado, iso quere dicir que eu teño un custe a maiores. A maiores dos custes que ten unha produción ecolóxica frente a unha produción en intensivo, que xa ten máis custes, a maiores teño que pagar un canon. Por que teño máis custes? Porque, como vos dicía antes, nunha produción que sexa de mentalidade de filosofía ecolóxica, eu non podo ter un plaguicida tan potente como podo ter noutro tipo de cousa, como podo ter na intensiva. Entonces vou ter unhas mermas. Considérase que por mor dos insumos que deixo de utilizar para abonar máis, que crecen máis despacio, porque os insumos que emprego, se son, por exemplo, abonos ou son pensos, son tamén certificados, xa son máis caros. Eso sumado ás mermas que vou ter, porque o control de plagas non vai ser tan estricto, considérase que unha agricultura, falo somente da filosofía, entre intensivo, convencional e ecolóxico, o ecolóxico ten un custe dun 20% máis. E a maiores teño que pagar un canon á certificadora porque teño que pagar esas auditorías que me garanten, que me certifican, que me dan ese logo que é ecolóxico. Isto é un problema, claro. É un problema para os propios produtores e, de feito, hai pequenos produtores que non lles compensa producir en ecolóxico certificado porque o custe que ten é altísimo. O custo que ten que facer de transformación das súas granxas e despois de pagar ese canon, ás veces custalle bastante, porque, por exemplo, en gandeiría, tes que ter máis espacio por cada animal. Entonces, o que quere dicir que se eu teño unha finca X, onde teño X animais en convencional, pero chega a certificación ecolóxica e dime, tes que ter máis metros por cada animal. Ao final podo producir con mesmo espacio menos animais, polo tanto, vai ser menos rendible. Todo este tipo de cousas bote para atrás moitos pequenos produtores. Ese é un problema. Como se podería facer? Pois sí, moitas veces, canto máis produción teñamos en ecolóxico, eu penso que máis baratos van ser os custes. Por unha parte, cantos máis produtores de pensos e de insumos en ecolóxicos teñamos, haberá máis competencia, polo tanto, lle van baixar os custes. E despois está a parte de que os consumidores tamén temos que asumir esa filosofía e entender que tenemos que pagar un chisquiño máis. O problema dos consumidores é que tamén nos acostumamos a pagar moi pouco pola produción alimentaria, moi pouco. Rebaixamos moitísimo eses precios, a veces con esas deslocalizacións, con esas producións moi intensivas, e agora mesmo temos que cambiar o chip de non deixar de comer, claro, a realidade económica é a que é, pero temos que intentar eh, valorar un pouco máis os alimentos que compramos e tratar de comprar eses alimentos de calidade ten que ter un custe un chisquiño máis grande. Cal é o camiño invertir os custes? Xa falamos. É un problema bastante complexo. Eu penso que ven moito de eso, de que se normalice moito máis este tipo de producións, que pago o que contamina, en principio a lei é o que me di. En principio a lei é o que me di, que ten que pagar máis o que contamina máis, e que cando nos estamos a xerar unha industria que contamina máis CO2, debería pagar máis. Non sei cal é a clave, non sei se temos que pagar máis vía multa ou temos que favorecer o mellor baixar os impostos do que contamina menos. Non sei cal vai ser o método, pero deberíase primar, claro, que non faga ben, indudablemente. Outra pregunta de Olta, por que o consumidor pode ser produtos sostibles ten cerca exclusividade? Claro, o sea, ese é o problema. Que moitas veces o que estamos é xerar unha agricultura ecolóxica pensando nesa exclusividade, nese produto, imos dicir fashion, en vez de entender que a agricultura ecolóxica debería ser favorecer este tipo de agricultura de proximidade con esa boa praxis e que ten ese baixo impacto ambiental. Esa debería ser a filosofía. Por iso reclamo tanto, recalco tanto moitas veces a diferencia entre un agricultor familiar como filosofía entre unha produción ecolóxica como tal. Para min é moito máis importante ter primar o agricultor familiar que teño cercano e non traer un produto ecolóxico que ven de, non sei, de China ou de Guatemala, sen ter nada en contra de China nin de Guatemala, pero para min o importante é favorecer esa produción de cercanía. É un problema, sí, di outro máis, o sea, é un problema de produción de educación alimentaria, efectivamente. Esa é unha labor que temos que facer nós, por iso vos reclampo tamén que por parte dos nosos establecementos tamén podemos contribuir a esa educación alimentaria, poñer en valor esa boa praxis, poñer en valor ese bo produto, ese bo traballo que ten o meu produtor, que me abastece, que xa está facendo ben dende o principio, pero iso pasa por unha educación ou por unha divulgación alimentaria, indudablemente, sí.
Logo, Olga, dinos exacto que as políticas favorecen a uns, os de Eh, sempre. Bueno, os de sempre non sei que dicir, claro, as políticas favorecen os que favorecen. Por exemplo, as axudas da PAC, desgraciadamente, esta é unha loita que se leva moitísimos anos, favorecen os que teñen máis terras. Entonces, ao final, estás a favorecer o grande agricultor, que rara vez é o que traballa deste xeito, con xeitos tradicionais, non? As políticas, por exemplo, por iso vos comentaba os casos dos matadoiros. Se ti tes unha gran industria que tes un matadoiro propio, ti aforras en costes moitísimos que un pequeno agricultor que está criando unha variedade tradicional dun xeito extensivo, que ese animal está a pacer, está conservado o territorio, pero que logo tes que asumir uns costes tremendos para leválo a un matadoiro en concreto que cho maten. Para a sesión seguinte vamos a falar dos matadoiros en ecolóxico porque iso xa é outra historia aínda máis complicada, pero, por exemplo, aí sí que vos quero decir que a legislación actual, aínda que me vai obligar sempre a matar en matadoiro e a ter eses controis, que ademais son necesarios, a pandemia que estamos a vivir ven en gran medida dun animal que probablemente se matou onde non se debía e houve unha contaminación, pero que se está a traballar con matadoiros móviles por parte da Xunta, é unha das últimas normativas que está a sacar para facilitar precisamente que estas pequenas producións lle poidan dar saída e non teñan tantos costes, non? Sería un punto de matadoiro móvil que se iría movendo cerca desas granxas que se mataría con un control protocolizado por parte dun veterinario experto que controlaría o animal, pero que non ten que asumir ese custe de levar e volver a traer. Vale, bueno, pois, Sí, vos poño, sí. disculpa, Rocío, Sí, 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 vos sí, poño, xa que faz referencia ao próximo webinar, sí, os poño aquí o enlace á página web de Turismo de Galicia porque acabamos de subir agora os vale, webinars da semana que ven para a xente que se queira inscribir xa. vale. Pois, se non tedes ningunha pregunta máis, lémbrovos que vou deixar o material para que pollades consultalo despois. Se tedes calquera dúbida, de verdade, podedes mandar un correo directamente ao turismo que tamén mo refiren a mí. Lémbrovos que están os enlaces das páxinas das que fixen referencia, que na seguinte sesión imos a falar especificamente xa, imos a meternos máis con certificados. Hoxe foi o que consideramos sustentabilidade dende o punto de vista da produción, pero da única certificación que falamos así un pouco por riba sería ecolóxica. Na seguinte sesión imos a falar do que é unha denominación de origen protexida, unha indicación xeográfica protexida, onde imos a volver outra vez a referenciar o que é unha agricultura, o que é unha produción extensiva, o que é unha produción con a variedade tradicional, que agora xa temos máis ou menos claro. E vamos a falar da agricultura ecolóxica, pero dun xeito máis explicado, quero dicir, que certifica, que non, cales son os protocolos, como podemos recoñecelos, que tipo de logos levan e todo eso, todo ese tipo de información, que agarro que tamén vos sexa de interés.